Ben, estamos todas e todos xa, non? Ben, bos días. Imos comezar esta segunda xornada do simposio da Asociación Galega de Editoras o libro de lecturas sobre o libro educativo na era digital. Dende agora ata as 12 que faremos unha pausa para o café, temos esta mesa redonda que leva por título O futuro da educación. Acompáñanos aquí na mesa tres persoas que nos van dar a súa visión desde diferentes puntos de vista, a súa visión deste aspecto. Aquí, por orde de intervención, a miña dereita está Fernando Lacaci Batres, que é presidente da Confederación de AMPAs Galegas, funcionario da Xunta de Galicia, casado cun fillo e cunha filla. Quero dicir, ten un fillo e unha filla. Pode resultar as palabras un pouco extrañas. Leva máis de 10 anos dedicado ao mundo das asociacións de nais e pais de alumnado do ensino público. Primeiro foi presidente dunha AMPA de primaria e dende 2011 presidiu a Federación de AMPAs de Compostela, a partir da cal participou como promotor en 2013 da creación da Confederación de AMPAs que preside agora dende o ano 2018. Dentro do ensino público, el di que o seu máximo interese é a plena inclusión de todo alumnado que se incorpora a cada curso a esa enorme familia de participación e de equidade, son palabras del, que debe ser a escola pública galega. Por outro, seguindo na orde de intervención tamén está, coñecido por todos os que estamos aquí xa, Manuel Bragado Rodríguez, licenciado en Ciencias da Educación pola Universidade de Santiago de Compostela, editor e mestre, na actualidade é orientador dos Centros de Educación Infantil e Primaria de Laredo e de Cedeira, en Redondela. El foi director de Edicións Xerais de Galicia dende 1994 ata o ano 2018, onde dirixiu a elaboración e os proxectos didácticos de máis de 4 centenares de libros educativos, así como tamén deseñou e dirixiu varias coleccións de literatura infantil e juvenil. De 2010 a 2014 presidiu esta asociación, a Asociación Galega de Editores, e de 2014 a 2017 presidiu Culturgal, a Feira das Industrias Culturais. Tamén foi presidente da Nova Escola Galega, do 86 ao 88, e dirixiu a Revista Galega de Educación dende o 86 ao ano 2000. Publicou varios libros, estudos de carácter pedagóxico e sobre... Non, son cousas que teñen que ver co que vas comentar, que senón os currículos... É colaborador do Faro de Vigo dende o ano 99 e mantén unha das súas cousas importantes dende o 2005, mantén o blog Bretemas, un dos pioneiros en Galicia, onde manifesta a súa opinión sobre temas editoriais, literarios e de política actual, con especial atención á nova literacidade electrónica e aos futuros do libro. Pertence a moitas asociacións, entre outras secretario da Asociación de Premios da Crítica Galicia, e acaba de chegar ás librarías este libro que ten aquí, que lle trouxeron agora para dedicar por facer un pouco de publicidade, Vigo por un milagre, que é unha selección foi unha selección de entre os 1000 artigos que leva publicados en Faro de Vigo, que publicamos na colección crónica de Xerais. Pouco máis, tamén ten colaboracións en xornais como Luces, Praza Pública, etc. Do outro lado, que será a última en intervir, está Paula Fernández Seoane, que é licenciada en Filoloxía Hispánica e profesora na actualidade no Instituto Xelmírez II, aquí en Santiago de Compostela. Foi investigadora e docente na Universidade de 2007 a 2010,
e do 2011 a 2016 traballou como autora e editora de materiais educativos en Obradoiro Santillana. Ela di que unha das súas maiores preocupacións no eido educativo, e creo que sobre iso vai xirar, en torno a iso vai xirar a súa intervención, é o desenvolvemento de contidos relacionados coa igualdade, e sobre iso ten tamén traballado e levado a cabo diversos proxectos e iniciativas. Mais nada, a partir de agora son eles os que teñen a palabra, despois ao rematar, como temos bastante tempo en principio, e se temos tempo, pois podemos facer unhas pequenas intervencións, vendo o público tamén, e quedades xa con eles, vale? Moitas grazas. Bueno, pois creo que tócame, non? Bueno, moitas grazas en primeiro lugar por vir con este día noxento a escoitar a alguén que non sabedes o que vai dicir, o cual sempre é un lastre. A verdade é que o convite a esta xornada se me fixe moito tempo e dende o primeiro momento ata o final dixen que sí, pero non sabía de que ia falar, porque ligar o meu interese ou o noso interese das asociacións de nese país cos libros ten casi que unha única viabilidade, non? Libro e libro de texto. Pero cando vin o título da mesa redonda dixen o futuro da educación, e agora que digo? Que o futuro da educación é eliminar o libro de texto e xa está, e acabo. Pois, como que algo máis, non? Entón, intentando desenvolver un poquinho máis a esta idea de como funcionan os libros dentro do sistema educativo como ferramentas dun sistema que está excesivamente baseado neles, no meu punto de vista, diría que o libro de texto está a ser o lugar onde reside todo o coñecemento necesario para superar unha materia, o cual non ten nada que ver co coñecemento necesario para aprender, nin co coñecemento interesante para o alumnado. É aquilo que temos que meter na cabeza para que nos dea un aprobado e poder borrar unha materia máis do noso currículo. Porque como se está concebindo, me perdonades se aclaro que eu, cando falo de ensino, falo sempre de ensino obrigatorio, e posobrigatorio, incluindo o bacharelato, que é así un misto entre unha cosa e outra, o ensino universitario e outro sector. É certo que isto acompaña a idea de currícula, a idea de materia pechada, de esquema preconcebido, de ata aquí temos que chegar a final de curso, temos que distribuir un espazo, un tempo, unha organización para dar todos estes contidos sin pararnos a pensar se é conveniente ou tan sequera interesante. Non é culpa de ninguén, é a organización do sistema, será culpa en todo caso de quen organiza, non de quen o aplica. Tamén é certo que isto é un sistema cómodo porque nos leva a un espazo, a un reduccionismo do coñecemento. Temos que saber iso, sabendo iso aprobamos, como pais podemos acudir ao libro de texto para explicar aos nosos fillos como teñen que aprender, o profesorado subsidiario que está sendo cada vez máis elevado, as academias, as particulares, titularizacións privadas, etc., tamén ten un lugar onde ir, e se non utiliza eso, utiliza outro, que por suposto é mellor segundo o seu criterio, pero que ven sendo o mesmo esquema de reducción. E isto nos leva como a un círculo pechado, estamos sempre xirando ao redor do libro de texto. A idea que temos as familias é que o libro de texto é algo atávico, concebido como nós mesmos o estudamos no seu momento, representa unha reducción absoluta do que se pode aprender e representa unha guía que para encaixar nela tes que ser igual de estándar que o propio libro de texto. O sea, permite pouca diversidade. Logo todo iso complétase ou non coa atención maior ou menor do profesorado, pero o problema está nese ou non. Cando temos bons profesores todo flúe. Cando temos un profesorado con menor calidade, que tamén é algo absolutamente razonable, non flúe tanto porque o sistema non permite esa fluidez. Non diferenciamos moito o concepto de libro digital ou libro material, porque actualmente as explicacións o que se está a facer en canto ás experiencias como libro digital non supón unha diferenza notoria sobre o libro material. Ven sendo un soporte diferente,
pero rara vez é unha forma distinta de abordar unha materia. E non en absoluto digo porque o sistema o provoque, porque o libro digital sí que ten as potencialidades, senón porque o profesorado que vai aplicar esas novas ferramentas rara vez ten a formación abonda como para utilizar correctamente unha ferramenta digital. E do mesmo xeito que acabo utilizando unha pizarra digital como se utilizaba un encerado con xiz, pois tende a facer o mesmo cun libro digital. Porque a digitalización non consiste en que as cousas veñan nunha pantalla con luces ou que se pode arquivar nunha nube que logo recuperas na casa. Eso é pura comodidade práctica. Eso tamén melloramos moito cando pasamos dos facistoles os libros máis pequeniños e comodamente editados. Ahora non andamos con incunable pola rúa, é algo cómodo realmente, pero tampouco quere dicirse que cambiáramos moito no contido. A formación digital debería abrirnos a posibilidade de traballar nun contexto de información constante, onde non estamos limitados a aquela información que está ali introducida no libro de texto, de contraste permanente, de opinións e de ideas, de cooperación a distancia, que tamén é algo que abre moito as portas a unha aula aberta. Non temos por que estar vivindo exclusivamente dentro da aula e recibindo exclusivamente o que se dá na aula. E a utilización de ferramentas non convencionais, evidentemente, pero tamén, sobre todo, afastarnos dun modelo memorístico que se reclama aínda dun xeito mayoritario na sociedade. E aquí, cada vez que falo, a min gustame facer unha crítica do sistema e tamén de nos mesmos, as familias. Somos os primeiros en demandar un sistema memorístico. Somos os primeiros en exigir que os nosos nenos saiban a lección. Os primeiros en entender como formación a adquisición, superación de chanzo máis chanzo de coñecemento de datos, para que todos temos que aprender un mundo distinto. Desde logo, os nosos fillos e fillas non van ir ás enciclopedias. E máis, todos temos experiencia na casa, imagino, que temos fillos e fillas que consideran que iso forma parte da moblaxe. Non é unha cosa que tiñan os avós. Non van ás enciclopedias porque a súa enciclopedia está en outro lado, está nas redes, está na diversidade de información a que poden acceder entre que non accedan. Decía antes que non existe tampouco unha formación digital no profesorado e tampouco existe un desexo fervente de ter esa formación. Hai moito profesorado que se enroca nunha maneira de traballar que debería estar superada. É humano. Totalmente humano. Os cambios, sobre todo os cambios tan grandes, custan moito e non hai que botar a culpa a quen soe unha ferramenta, senón a quen debería preocuparse de formar esa ferramenta. Non existe, como decía, unha demanda modernizadora por parte das familias e tampouco existe entre o propio alumnado unha asociación do mundo digital como un mundo práctico. Para o alumnado, o mundo digital é un mundo de ocio. E é moi difícil que entendan que no mesmo lugar onde poden xogar con alguén de Bélxica, sin embargo, non se lles ocorre ir a comprobar ali mesmo como é Bélxica. Unha cosa curiosa. Ou non se lles ocorre con tanto automatismo. Isto tamén ten moito que ver coa propia introducción dos móviles, que acaban sendo a ferramenta digital por antonomasia no grupo social. Isto de que non moleste o neno dalle o móvil un ratiño, vai creando no rapaz a idea de que o móvil sempre é para un ratiño e unha forma de pasar o rato. En canto ao libro de lectura, que é a outra visión do libro que podería aparecer no ensino, ou que aparece, eu estive mirando o estudo sobre hábitos de lectura e a verdade que fiquei sorprendido porque lese teóricamente máis do que todos pensábamos, polo menos teóricamente. Outra cosa é destripar, que tampouco me dediquei a iso, exactamente ese hábito. Está ben, di que o 75% das familias leen os seus fillos menores de 6 anos, de 6 anos para diante, como xa sabe ler os nenos, imagino que non lles lee ninguén, e que o 85% dos nenos de entre 6 e 9 anos leen con normalidade libros non de texto. A mí, a verdade, me parece unha cifra brillante e dificilmente asumible, pero bueno, está aí, non?
vamos avanzando ata os 15 anos caen picado. Os 15 anos a xente non lé. E non lé, eu creo que claramente, porque a literatura non pode competir co audiovisual como fonte de fantasía, de imaginación, está claro, porque o modelo empezan a recibir xa do modelo educativo a lectura obligatoria de textos que non, dos que non participan en absoluto, pero en absoluto. Eu aquí conto sempre o mesmo, eu li a Celestina con 15 anos e a li con 35 disfrutei un tonto, un auténtico tonto, me parece algo encantador e divertidísimo, con 15 me parece un coñazo insufrible. E creo que por aí van os tiros do que se esforza os nenos. Ler un mal libro é crear unha experiencia, ter a percepción, non ler un mal libro, perdón, ter a percepción de que perdeches o tempo, de que dedicaches un esforzo a ler algo que non querías, é un atrago ao futuro. E despois porque a lectura é un acto íntimo e na idade da adolescencia o que se pretende son actos sociais. Entón é moi difícil atopar grupos de lectura, sería un grupo de frikis absolutos. Sin embargo, as mesmas estatísticas dinos que a partir dos 24 anos volveu a aprender o interese pola lectura é de supor que debido á capacidade de elección que ten a xente, que xa pode non ler a Celestina, o que pode xa ler o que queira. E ademais percibe que o audiovisual é unha visión moi curta dunha realidade moito máis ampla. Sin embargo, tamén é certo, e aquí vai a miña seguinte crítica, que da mesma maneira que, por exemplo, no libro infantil temos visto un avance enorme sobre os contos que líamos os maiores de nenos, os contos que se poden ler agora, aí é todo a verdade que unha maravilla o que se leva feito no mundo infantil, onde os libros falan de palabra, de imaxe, de cor, ata de tacto, en algunhas ocasións, onde a variabilidade é enorme, onde as mensaxes son moi completas, e según vas avanzando na idade parece que sí que seguimos con aquela maldición de xa non ten letras, xa non ten debuxos, xa todos son letras. E curiosamente, cando volves a ser xa adulto, pois volves a apreciar os libros ilustrados, os libros completos, os libros ben editados, os libros bonitos, porque ao final a todos nos gusta ter nas mãos algo atractivo. E só cando desenvolves un interese moi grande, dá igual o soporte no que te moves. Ainda así prefires que a letra sexa cómoda e que o manexo do volumen sexa agradable. Quizáis, a mí, por exemplo, sorprende moito, tenho unha filla de 14 anos que ela di que lê moito e o que lê é a golpe de internet, fundamentalmente textos que outros iguais publican. Bueno, tamén lê libros, a mí creo que lê de bo en si mesmo, pero quizáis estaría ben intentar conectar con esa nova forma de ler, que para os máis maiores, ler sempre un libro e para os máis novos xa non tanto. Ese mesmo estudo indica que entre a poboación de 14 e 24 anos hai un 56% que lee textos longos en internet. Parece un dato moi interesante. Dende todo isto que acabo de decir, o futuro da educación, a educación para min é a intencionalidade de preparar a xente nova para vivir no grupo social que lle cadrou. O que intentamos é preparar a xente para vivir como adultos. Non é unha preparación obxectiva ni universal. En cada lugar se prepara para a sociedade na que se vive. Se intentan dar as ferramentas que necesitan para sobrevivir na sociedade e para mellorar para si propio. O problema que temos actualmente é que o alumnado en moitas ocasións non está a percibir que se estea formando para a sociedade real que les están vivindo. Cuidado con isto, non quero dicir que non se estea facendo, quero dicir que eles o perciben. É certo que a percepción que temos na adolescencia é unha percepción moi radicalizada. Entón, non podemos educar os adolescentes para unha sociedade adolescente, que sería o que eles quixeran, porque a sociedade non é. Pero tampouco podemos continuar educándoos para unha sociedade que se ve como rematada. A preparación que nos tiñamos é que nos preparábamos o alumnado para a cruzada do coñecemento. O sea, canto máis sabías, cantos máis datos tiñas na cabeza, máis podías sobrevivir diante dunha situación na que estabas desamparado fronte á adversidade. Se sei moitas cousas, poderei responder a moitas cousas. Hoxe en día, se non sabes moitas cousas, tamén podes responder, porque a información está preto de ti. Podes achegarte a ela, se sabes manexar, que é precisamente
outra das grandes eiras que ten o mundo actual. Así, a información está aí, pero é tan escura como era antes cando atopabas a biblioteca pechada. Si ti non sabes discernir a cantidade de información falsa, errónea, atrasada ou incómoda que hai na rede, da igual que accedas á rede. Dentro disto, evidentemente, a modernización da escola ao futuro pasa por preparar o individuo para esa utilización correcta da información. Pero tamén pasa por librar a batalla da atención á diversidade. Se nós non aproveitamos as ferramentas novas para incorporar fondamente a todas as persoas, estamos perdendo a batalla da modernidade. O sea, quen hai non moitos anos tiña que verse apartado do sistema, porque o sistema non tiña medios para atraelo, hoxe pode formar parte da vida cotiá con absoluta normalidade. Podemos pensar en calquer exemplo. Todos nós vimos compañeiros que eran tildados de tontos, no mellor dos casos, palabras nervosas en moitas ocasións, simplemente porque tiñan unha deficiencia auditiva ou visual ou de calquer outro tipo que non se sabía como atender. É a modernidade que nos debe dar as posibilidades, que nos dá as posibilidades de atendelos e que nos debe dar a querencia por atendelos e incorporalos, porque ao final un mundo máis diverso é tamén un mundo máis amplio, máis libre, máis rico e máis agradable para vivir. Por lo tanto, a escola debería utilizar as ferramentas para superar o modelo memorístico, debería aproveitar para potenciar as capacidades individuais cos apoios precisos para formar individuos que poidan entender un contexto social de coñecemento moito máis achegado, máis presente, máis universalizado, máis para todos. E por isto deberíamos ter outra administración educativa, xa sei que estamos en streaming, pero deberíamos ter outra administración educativa igualmente, que aposte pola formación integral e non polo éxito profesional futuro, porque a educación do ensino obrigatorio non educa obreiros, non educa CEOs, non educa dirigentes de empresas, educa persoas que van vivir no mundo e que van vivir que van a sobrevivir nel como poidan económicamente ou como lles cadre, pero van vivir moitas máis horas no mundo ordinario. Temos tamén que ter outro profesorado, non outras persoas, outro tipo de profesorado, con outra formación que se liga coa anterior. Non podemos pedirlle ao profesional que se autoforme e se autobusque as solucións. Temos que fornecer entre todos esas solucións. Temos que ter outro tipo de aulas, moito máis abertas, moito máis dinámicas, que rompan co esquema de escenario público, que é o que sempre se deu nas aulas, e que se introduzan máis un esquema de equipo de capitán, de participación, de grupo. Precisamos romper na cidadanía, nomeadamente entre as familias, a idea de que a formación é a sedimentación de contidos, e máis contidos, e máis contidos, e máis contidos. Isto non ten ningún sentido sen día. Aparte que é absurdo, temos un nivel de conhecemento tal que é imposible saber ni siquiera unha parcela todo o que hai. E por último, e remato, penso que precisamos dunha adaptación social ao modelo de éxito. Unha persoa de éxito non é unha persoa con títulos e honras. Unha persoa de éxito é alguén que se está a desenvolver profesionalmente naquilo que lle fai feliz individualmente. Porque aí, no que nos fai felices, está o noso entusiasmo, a nosa dedicación e a nosa capacidade para facelo realmente ben. E aquí remato. Moitas grazas. Buenos días. A verdade é que moito agradezo a Asociación Galega de Editores terme convidado a participar neste simposio do libro e a lectura que hai 16 anos iniciamos neste mesmo espazo, e a verdade é que todos os proxectos que en Galicia teñen continuidade e un proxecto formativo como este para o sector da edición, pois merecen todos os parabéns e recoñecemento.
Como comprenderedes, todos me coñecedes, pois falar do libro da lectura e do futuro da educación pois é algo que a mí me interesa, porque probablemente pois son os dous eidos ou as dúas angueiras das que formo parte a miña vida profesional, que son a defensa da educación pública e a defensa da edición en lingua galega. Tratarei de abordar este tema pois dende unha posición hibridada de mestre-editor ou de editor-mestre, porque de alguna forma pois é a miña ollada sobre esta cuestión. É dicir, probablemente eu xa o teño comprobado que o que digo pois non convence nin especialmente o sector educativo, nin probablemente a todo o sector da edición, pero, bueno, eu vou a tratar de abordar cinco cuestións, 5 temas que creo que son de interese tanto para a defensa da educación pública como da edición educativa en lingua galega. Moitas destas preocupacións foron expresadas e compartidas por Fernando Lacaci, a quen teño que felicitar por a súa magnífica intervención que no sustancial comparto, como poderedes logo comprobar. Os 5 temas dos que quero falar son o primeiro, e para min esencial, na educación do futuro e o modelo de educación inclusiva, pero abordalo dentro do entorno actual da innovación educativa e da digitalización do sistema educativo, que son procesos que están en marcha neste momento. Despois, a segunda cuestión que quero abordar son os recursos didácticos na escola galega actual, o papel do libro de texto en formato papel e os sistemas de gratuidade e de socialización dos libros impresos que existen neste momento, e o mal chamado libro educativo digital, que en Galicia se desenvolve ao fío dos programas Avalari e Disgal. Iso será outra parte da miña reflexión e as miñas opinións sobre esa cuestión. Despois, outro tema que considero fundamental en este momento para o futuro da educación pública en Galicia, que é a expectativa que pode crear un novo pacto alrededor da educación no Estado español, e a posibilidade de centralización do currículum e a pedra de toque que xa guindaron nos últimos meses os sectores da centralización educativa en España, que non van a parar hasta poñer este debate como central na educación pública española, que é a centralización das probas de acceso á universidade, das ABAU, que é un globo sonda que ten unha importancia, na miña opinión, especial en este debate. A cuarta cuestión é o papel central das bibliotecas escolares como aula primeira de cada centro escolar público e laboratorio innovador do centro educativo. Me parece que é un tema que aos editores nos interesa especialmente, e que os docentes no actual proceso de innovación educativa poden asumir como idea compartida en moitos claustros, e me interesa tamén comentarlo. E por último, e probablemente igual que a educación inclusiva, para min que é a cuestión central, é o estado precario da lingua galega e a necesidade dun novo modelo para a súa utilización como lingua vehicular, e as posibilidades que existen neste momento de compartir un novo modelo de inmersión en lingua galega. Son temas, este por exemplo é un tema do que apenas se fala, é un tema no que parece que saiu fora da xenda, e sin embargo é un tema absolutamente central para o futuro de Galicia como identidade, como comunidade de convivencia. Conocemos que o tema da escola inclusiva, escola radicalmente inclusiva, que
E sabedes que o día 12 está prevista unha folga xeral no ámbito educativo, unha folga que está apoiada por todos os sindicatos e que reclaman, sindicatos do profesorado, que reclaman que en Galicia se garanta o cumprimento das ratios e recupere o horario do profesorado anterior ao ano 2012. Isto é un síntoma, é un síntoma bueno, que probablemente foi Galicia e foi o presidente Feijóo un dos que máis se esmerou nos recortes do ensino público que se produciron a partir do ano 2009, xa comenzaron de forma máis explícitas e que levaron a un aumento das ratios e do horario lectivo que non mellorou a calidade do ensino público en Galicia. Partimos, pois, dunha situación de retroceso, probablemente no sistema, e un sistema que se propón un modelo de educación inclusiva e eficiente que dé a resposta á diversidade. Trátase, e antes o explicou tamén Lacaci, que respondamos ás necesidades de todo o alumnado presentando as diferenzas en termos de normalidade e de equidade. Isto non é unha cuestión menor no noso sistema educativo, sino que ten que ser o principio que articule un modelo inclusivo que vai moito máis alá da abordaxe educativa para o alumnado con discapacidade, con necesidades educativas especiais ou de pertenza a unha cultura, unha raza, unha religión diferente. É un novo modelo para todos. E isto, a verdade que non é porque en este momento traballe como orientador e parece que a cuestión da escola inclusiva corresponde aos orientadores, as persoas que nos dedicamos deste traballo nos centros, sino que entendemos que se trata dun enfoque total que require e vai a modificar o funcionamento de todas as pezas, da formación do profesorado, dos recursos didácticos que utiliza, da asignación horaria e de tantas outras cousas. Un modelo de educación inclusiva supón a aceptación de que afecta a todo o alumnado, para min iso é moi importante, e exixe a transmisión tamén de novos valores e exixe tamén a utilización dunha nova metodoloxía que, se queredes, podemos identificar coa metodoloxía cooperativa, e exixe, sobre todo, un currículum flexible ao contexto de cada aula. Aquela idea de que se vai a impartir os mesmos contidos en terceiro de primaria na área de lingua galega en todos os centros de Galicia a mesma hora, pois iso é absolutamente fora do que un modelo de educación deste tipo que exixe, insisto, flexibilización das metodoloxías e unha nova concepción curricular. No marco deste modelo inclusivo educativo, especialmente, eu entendo sobre todo nas etapas infantil e primaria, as experiencias vividas, ou mellor, as experiencias gozadas por cada un dos alumnos se converten en obxectivos por diante das propias aprendizaxes. E isto é algo que para min é especialmente importante en este momento da miña propia vida, que comprendín despois de máis de 35 anos de terme incorporado ao sistema educativo, que son as experiencias gozadas e as experiencias vividas na educación infantil e na educación primaria son en gramática, son inesquecibles. E en ese sentido son probablemente máis valiosas que a propia adquisición de aprendizaxes específicas ás que se pode acceder tamén por outras vías. Aventuro que no futuro a educación inicial será máis experiencial e máis cooperativa que o modelo actual baseado na adquisición de aprendizaxes específicas individualizadas. E creo que este ámbito experiencial
que cada vez ten máis peso, pois conleva unha nova educación en valores, especialmente no ámbito da igualdade, pero tamén no ámbito de todo relacionado co emocional. Probablemente, e fixados a barbaridade que vou decir en este momento, pero apuntadea, sobre os editores, probablemente sea a Axenda Escolar manuscrita o primeiro material didáctico, mesmo por diante dos libros de texto e dos accesos á rede. Igual que eu viñen a este encontro apenas co teléfono e con esta libreta, pois probablemente no futuro abondará coa Axenda Escolar manuscrita como xeito de intercambio de información entre as familias e o centro escolar, ou por medio dunha comunicación por medio do teléfono móvel. E isto nos indicará moito, probablemente, de que es el ámbito experiencial e emocional el fundamental na escola primaria, xa que, digamos, as aprendizaxes e os accesos a información se podrán utilizar outros recursos. A educación inclusiva tamén afecta o proceso de digitalización que corre o risco de abrir unha nova fenda de desigualdade entre os centros e entre os propios alumnos. E isto é algo que en Galicia non é menor, é dicir, hoxe xa existe unha fenda de recursos económicos entre os centros públicos que forman parte del programa EDISCAL ou de algún outro programa de innovación, e outros centros públicos que por diversas circunstancias non participan nestes programas. A esta altura tamén quero insistir en outra idea na que teimaba cando era editor, pero agora que teño tamén a experiencia de formar parte do cadro do ensino público, que é a de non identificar a innovación educativa coa digitalización educativa. Isto é un dos prexuízos, é un mantra que utilizou o goberno, as diversas consellerías de educación dos gobernos de Feijóo, que a digitalización que se promovía primeiro polo programa Avalar e despois polo actual programa de EDISCAL, iban da man da innovación educativa. A verdade é que non é certo. Antes explicaba Fernando Lacaci que non se trata dunha cuestión da utilización dos recursos, sino dos modelos educativos que se empreguen. Non identificar digitalización tampouco só con robótica, só con gamificación ou cos contidos, a utilización de algúns contidos digitais que apenas son recursos didácticos. E aquí chego a outra para min, das ideas esenciais deste momento, que a chave da digitalización educativa está no emprego das utilidades hipertextuais. En definitiva, utilizar os textos electrónicos, con todas as súas utilidades hipertextuais e multimodais sobre diversas pantallas, dende o ordenador, a tableta, o teléfono e a consola. O que define a digitalización é a utilización do hipertexto, non é a utilización das pantallas. Isto é unha idea que recalcamos moitísimas veces desde o ámbito da edición, e que, sen embargo, se ten identificado que é exclusivamente a utilización de textos planos, textos sin utilidades, sin enlaces, textos sin os caracteres multimodal que poda proporcionar o vídeo, o audio ou a interactividade de algún tipo de actividades. En ningún sistema educativo do mundo, creo non equivocarme, onde citou José Moyano na súa intervención que eu puiden seguir por streaming, os libros educativos digitais son capaces de competir
en atractivo e interactividade coa industria dos videoxogos. E isto é unha das cuestións, outra dos prexuizos educativos que, desgraciadamente, moita parte do profesorado comparte con unha ingenuidade asombrosa. O nivel de interacción que se establece entre o usuario de Fortnite, que é un xogo para alumnado de, creo que son 12 anos en diante, que utilizan a partir de terceiro ou de cuarto de forma masiva o alumnado, e que centra a súa conversación, porque os videoxogos teñen un papel en este momento extraordinario, que é do que falan os rapaces, e os rapaces que non utilizan esos xogos son excluídos da conversación, non teñen, é unha nova forma de exclusión moi simpática, non? O nivel de interacción que require a nivel de coordinación visomotriz, a nivel de atención sostida, participar en calquera destos xogos non ten nada que ver coa maior ou máis sofisticado recurso digital educativo que se poda utilizar pola experiencia que quizás son os máis vistosos en plataformas de Apple, non? É imposible, pero que é imposible porque non se trata diso, non se trata diso, pero bueno, é algo que moitas veces funciona como un mantra. En definitiva, xa para acabar con este apartado de reflexión sobre a escola inclusiva e a digitalización, o obxectivo da escola debe ser promover a competencia digital, debe ser educar na lectura crítica e na escritura de hipertextos. Isto é a educación del futuro. E iso require, e agora entramos nos soportes hibridados, é dicir, é dunha ignorancia supina defender como a educación do futuro como ten feito algún conselleiro de educación en Galicia, un centro donde non existen libros, un aula donde non existen libros de texto. E os libros de texto son apenas, e que me permita, e aí disiento con Fernando, os libros de texto son secuencias curriculares anuais, hasta ahora, vamos digamos a definilo in extenso, non? Son secuencias curriculares de carácter anuais, fixadas nunha materia determinada do currículum, que establecen e desenvolven contidos e actividades tanto para o alumnado como para o profesorado. Iso é o que facíamos os editores de libro de texto. E os libros e os contidos e os recursos digitais que coñecemos ata agora son probablemente esas mismas secuencias anuais, esas mismas secuencias de un área determinada, establecendo contidos e actividades que, en algún caso, a diferencia dos contidos dos libros impresos, poden ter algún tipo de interacción ou a utilización de algún tipo de carácter hipertextual. Non está, sin embargo, ningún dos dous na raíz do que eu antes explicaba do modelo de educación inclusiva, de currículum flexible e de metodoloxía cooperativa. E aí é onde, na miña opinión, é o gran reto que teñen os editores e as editoras educativas do futuro. Dar resposta a un novo modelo de educación inclusiva, de currículum flexible e de desenvolvemento dos recursos ou de utilización dos recursos hipertextuais tanto a nivel da lectura e da escritura. Neste modelo que eu concibo experiencial a nivel educativo, a lectura é a disciplina, se queredes chamarlo central, a lectura crítica, a capacidade de ler textos analóxicos impresos, a capacidade de ler
e utilizar hipertextos, o que require probablemente unha formación dun lector moito máis experimentado, o que recorre sempre Daniel Cassani, sabedes que é o grande autor, e especialmente no seu libro Entre Liñas, que defende a lectura, digamos, como a lectura crítica hipertextual como gran paradigma educativo da educación do futuro. Indudablemente, unha escola inclusiva e cooperativa require recursos diversos e transversais, que sean impresos, que sean digitais e que sean experienciais tamén. É dicir, non podemos, a opción non é utilizar un tipo de libros ou outros. Nos dous centros onde eu traballo, forman parte en quinto e sexto de primaria do programa de ISGAL. Non hai libros de texto, os denostados libros de texto desapareceron da clase, e o que hai son uns magníficos ordenadores, ahora, a verdade, Toshiba, extraordinarios. Non son, porque antes, nesta mesma mesa, hai varios anos eu criticaba de que non funcionaban, agora funcionan. Funcionan porque se meteron moita pasta aí, hai millóns de euros. Pero o recurso didáctico fundamental non son os ordenadores, son os cadernos impresos. Entonces, utilizan os ordenadores e o caderno. E ademais é estupendo que entre Moyano ahora, porque nas aulas de Disgal o recurso didáctico fundamental son os cadernos, Pepe. Non, es que é así, é a experiencia que teño e a experiencia que teñen os nosos alumnos. E as probas, a avaliación que se está facendo en Disgal son con probas impresas. Os alumnos están utilizando, porque os entornos virtuais de aprendizaxe en este momento ainda non funcionan como tal. O que sí é certo que, ademais do caderno, hai dentro de cada unha das aulas hai un grande ollo que nos abre unha fiestra ao mundo e á sociedade, que é a pizarra digital interactiva. E isto sí que para min un recurso poderosísimo, extraordinario, que permite dende a educación infantil o acceso a la información. Eu moitísimas veces, o ano pasado, que estaba no Colexio Lope de Vega de Vigo, que é un dos monstruos do Colexio de Educación Primaria, con 700 alumnos, que, unha barbaridade estas que ainda existen no sistema educativo. Iba a clase de 3 anos, dos grupos de 3 anos de infantil, ahora chamase cuarto de infantil, que sempre é unha confusión. E sempre me decía: Manolo, sabes que vamos a comer? E de 4 anos, entón iban a la pantalla, sabían que se le daban abaixo, salía Google, solo poñían la L, e xa, porque la caché do ordenador, salía Lope de Vega, entón salía a página web, e eles sabían donde iban, e al final saía un PDF despois de 5 ou 6 pasos, e sabían, e entonces era cando che pedían que ti lo leras, que hasta aí era, el proceso estaba controlado, lo que non estaba aínda, porque por a idade que teñen, el proceso lector. E para min esa, a primeira vez que vivín, despois contaba como un parvo, sabedes o que me pasou no cole e tal, estas cousas que fan os mestres, pero se o interiorizades é tremendo. É dicir, o proceso, digamos, la educación digital xa está, é dicir, la lectura como tal é un correlato final. As administracións educativas, e especialmente a galega, apostaron polo digital non por un modelo educativo, sino basicamente para aforrar na adquisición de libros de texto na educación obrigatoria.
eu creo que isto é, claro, eu sei que isto, por exemplo, a moitos dos meus compañeiros, pois, lles parece, bueno, o gran negocio que tiñades os editores, os 10 millones de euros que se gastan en comprar libros, etc. Bueno, pois, a cuestión, pero é importante que entendamos onde está a orixe das cousas. A orixe non estuvo nunha decisión educativa, sino nunha decisión especialmente económica. Outra cuestión que tamén estou vivindo nos centros, a verdade é que visito bastantes, a socialización dos libros impresos, denostados polo seu carácter atávico, pois o acaba de expresar Fernando. Claro, la utilización de libros impresos en algún caso despois de 6 anos é un modelo que xa non ten volta. E aí os editores tedes que asumir que este uso e abuso dos libros impresos desprezou o valor deste recurso ao tempo que non foi sustituído por un servicio de apoio educativo ao profesorado. E que isto é unha das cousas que eu comentaba a Noli, que é máis impresionante da situación actual. É dicir, todo o mundo nos centros de nosa, porque claro, os libros xa non teñen valor, e por suposto valor económico, porque claro, os libros están forrados e reforrados e reutilizados, pero sin embargo el profesorado sigue confiando en que los de la editorial le van a proporcionar la programación en Word para despois poder facer la adaptación curricular significativa, e despois tamén, bueno, incluso van a protestarlle porque ou a reclamarlle que incorpore la programación que proporcionan os editores, cando se prescribiron os libros, as novas indicacións da inspección educativa. Isto é genial, é dicir, porque senón necesito iso, pero claro, en todo caso, iso podría ser un servicio que recibisen o profesorado de actualización por parte dos servicios de orientación educativa, como que é unha das responsabilidades que temos, o plan de acción tutorial, por poñer un caso. Entón, eu aquí, onte pola tarde, que estaba probablemente así un pouco irresponsable, na medida de decir barbaridades, decía: ao tempo que non foi sustituído por un servicio de apoio educativo público apoiado ao profesorado, que continúa facendo o sector editorial privado como se tratase da orquestra do Titanic. E isto é un pouco, bueno, pois, o que podedes estar vivindo, é dicir, pois, sigamos dando servicios al profesorado, ainda que sabemos que nunca el modelo de libro escolar vai a ser como foi no seu momento. Os materiais de fiscal non son mellores que os textos impresos, apenas achegan algunhas utilidades hipertextuais como as audicións, e o nivel das actividades interactivas é moi baixo. Eu a verdade que utilizo algunha vez na hora da lectura, na clase de quinto, pois, algún dos materiais, que tanto os de EDB como especialmente os de la empresa Netex, e pois a verdade que engaden algunha utilidade máis, pero aínda non é un entorno virtual de aprendizaxe no que se tiren todas as posibilidades e os recursos que hai na actualidade. Despois, outra cosa das que temos que ser conscientes, creo que foi Ana quen dio un pouquiño da súa intervención. En casi todos os centros públicos en este momento hai dúas grandes fotocopiadoras a cor que consumen aos alumnos, se lles pide en casi todos os centros
que entreguen un paquete de 500 folios, es como un pago, es decir, son 2,50 € ou 3 euros. El papel lo proporcionan las familias y el tóner lo proporcionan los gastos de funcionamiento do colexio. Y las fotocopiadoras nunca tanto funcionaron nos colexios públicos de Galicia, así ou non, Fernando. E traballan con renting. Entonces habría que tamén coñecer, estou un pouco desatado, así tedes que habría que coñecer esas cifras económicas, ¿no? Pero a verdade é que é un modelo que é necesario, e eu son o primeiro que fotocopia, porque é o único xeito que ten o profesorado de flexibilizar o currículo. É a única forma, é dicir, porque non ten outros recursos que a súa vez proporcionan as editoras nos seus como recursos complementarios, etc. Estas máquinas de impresión e os tóners tóxicos que non son reciclables son os grandes beneficiados deste modelo galego de recursos didácticos, de libros socializados durante 6 años e recursos didácticos digitais infrautilizados. Non vou a falar máis de recursos, se queredes despois podemos comentarlo. Sobre a cuestión do currículo único estatal, esta é unha preocupación que depende moito do que vai a ser o futuro do Pacto da Educación, se é posible, onde van a existir dúas posicións, ou unha centralización do curricular ou manter el currículum diversificado. É dicir, eu creo que ese é un debate de política educativa de moita altura, dependerá tamén de como vaya a cuestión dos nacionalismos e das identidades digamos no ámbito de España como espazo político de convivencia, se queredes que utilice un eufemismo para non referirme a outras cousas. Indudablemente é intelixente por parte daqueles que queren centralizar o currículum pensar que por medio dunha proba externa única a nivel do Estado se pode conseguir. É a vía máis directa e a vía, digamos, eficientista do propio sistema educativo. O que pasa que si se establece unha proba dese tipo, indudablemente as outras pezas do sistema educativo probablemente tamén se modificarían. Claro, las decisiones políticas sobre os editores teñen unha grandísima importancia e aí coñecimos todos a catástrofe que vivimos en Galicia no ano 2009, cando se modificou de forma unilateral por parte do goberno de Feijóo o decreto de plurilingüismo, que supuxo a desaparición das matemáticas dentro das áreas nas que se utilizaba o galego. Bueno, eu creo que este é unha circunstancia semellante a que estamos vivindo. E xa remato. Sobre as bibliotecas escolares, a experiencia galega amosa que é posible recuperar a idea da biblioteca escolar como corazón do centro, como promotora do fomento da lectura, como centro de alfabetización informacional e como canle fiestra de acceso á información. O mellor que do sistema educativo galego é a rede de bibliotecas escolares. Non temos un modelo do que tirar moito proveito e sobre todo que centra na lectura e na nova lectura hipertextual o que son os objetivos da educación do futuro. Hai diversos retos editoriais
que debemos e podemos identificar en este modelo de bibliotecas escolares. O primeiro, que non debemos identificar as bibliotecas escolares cos libros de lectura, coa literatura infantil e juvenil. Eso é esencial. O libro informativo e o libro ilustrado siguen sendo unha asignatura que en galego e para os centros educativos en Galicia teñen moitísimas posibilidades e moitísimo futuro, como os modelos de lectura fácil, como proposta de modelo de lectura inclusiva para o alumnado que teña necesidades educativas especiais. É dicir, fixéronse hai 15 días unhas jornadas, a semana pasada, unhas jornadas de lectura inclusiva onde os modelos de lectura fácil, especialmente que se desenvolven no País Vasco e en outras comunidades, foron presentados con gran interés. Dende as bibliotecas escolares ten que haber posibilidades a lectura utilizando tamén libros electrónicos en formato EPUB, e deberían existir tamén unhas axudas para revitalizar a digitalización do Fondo Histórico dos Editores Galegos para que este tipo de libros en formato electrónico puidesen estar disponibles nos centros educativos e puidesen ser tamén utilizados polos alumnos igual que os libros impresos. Despois hai xéneros diversos como el cómic, la novela gráfica, el álbum, los clásicos a medida, que tamén hai moitas posibilidades, como o da de biblioteca pedagóxica ou de recursos para o profesorado, que están ainda por explorar. E xa remato con unha reflexión sobre o futuro da lingua. Probablemente, na miña experiencia actual e despois do vivido nos últimos anos, a cuestión que máis me preocupa é o estado da lingua galega nas aulas de educación infantil e de educación primaria. Teño a fortuna de estar en centros galeguistas, en centros onde se utiliza o galego como lingua vehicular, non só na administración educativa, sino na relación que temos o profesorado co alumnado. Pero ni siquiera en centros galeguistas como os que eu participo contamos con unha utilización por parte dos alumnos do sistema educativo. Continúa sendo irrenunciable o obxectivo da dobre competencia, o remate da educación secundaria obligatoria e do bachillerato de todo o alumnado nas linguas oficiais. Eso non é unha cuestión que está por riba da situación sociolingüística que teñamos en cada centro. É dicir, non é unha cuestión de opción de cada centro. É dicir, o remate da educación obligatoria, todos os alumnos e alumnas dos centros públicos e privados en Galicia deberían ser competentes porque iso así está establecido no currículo, non é unha cuestión de política lingüística. E isto é imposible de conseguir en este momento, e probablemente para recuperar, digamos, a posibilidade de unha abordaxe hai dúas cuestións. E a primeira é saber que o debate non está entre escoller un monolingüismo en castelán e unha utilización do galego. Non. É dicir, temos un monolingüismo castelán como modelo de utilización vehicular de referencia e como alternativa temos que establecer un plurilingüismo restitutivo onde esté o castelán, onde esté o galego, onde esté o inglés e posiblemente onde esté tamén o portugués. É unha das temas que, de feito, en este momento decidín, dirades, outra chifladura,
Eu vou a clases de portugués 5 horas a semana. Debería probablemente ir a máis cursos sobre bibliotecas de información, de bibliotecas inclusivas ou de innovación en robótica, tal, non? E que me parece que temos que crear un novo marco para o ensino das linguas e en Galicia un marco de plurilingüismo restitutivo onde fronte a un modelo dunha única lingua e outra lingua internacional existan este modelo máis cooperativo. E para eso é necesario que os galeguistas cheguemos a un acordo sobre cal debe de ser un novo modelo de utilización do galego como unha das linguas vehiculares no sistema educativo. E iso, como se fixo a finais dos anos 80, haberá que facelo a finais da segunda década do XXI. E iso, bueno, pues é algo que sería decisivo para o futuro da edición en lingua galega e sería tamén decisivo para o futuro do galego no sistema educativo. E, bueno, perdonade as barbaridades que escoitastedes en algún caso que poden ser vivenciadas, pero sí que teño unha comentaba eu tamén a Noli cando íamos, teño unha actitude esperanzada sobre o futuro, tanto sobre o futuro do idioma, sobre o futuro da lectura, que no ámbito educativo como centro das políticas de innovación, como sobre o futuro da propia edición en lingua galega. É evidente que aquel modelo que utilizamos os editores galegos para o desenvolvemento do sector, que era un 40% de edición de libro de texto que financiaba a posibilidade de outros tipos de edición, ese modelo desapareceu porque as necesidades do sistema son outras e porque as políticas educativas foron outras. Iso non é nin bo nin malo, é dicir, mudou a situación e agora hai outros retos, e tanto para o libro educativo, para o libro que forme parte das bibliotecas escolares, como para os accesos a información. Moitas gracias. Bueno, bos días a todas e a todos. Vou xa directa ao gran. Titulei a charla co nome de Contextos porque para ben e tamén para mal o meu contexto vital está ligado de todas as maneiras ao libro. Para empezar, porque son filóloga. Despois, porque tamén traballei editando e tamén sendo autora de moitos libros de texto dentro de Obradoiro, de Santillana. Despois tamén porque son profesora de literatura, de lingua castelá e literatura, ahora mismo no ensino secundario, pero tamén no ensino universitario. E tamén porque medrei nunha librería. É dicir, a miña familia, durante máis de 28 anos, tuvo valentía de resentar un pequeno negocio, unha librería cerca de Santiago. Entonces, todas estas posicións, digamos, que me permiten ter unha visión poliédrica e bastante interesante, creo, sobre certas realidades. Por exemplo, acabo de ir algunhas cousas sobre o libro de texto e é moi interesante porque, claro, cada persoa aquí ten unha vivencia distinta e para mí tamén foi moi interesante ser alguén que os vendía e oía moitas cousas nesa tenda, ser alguén que os facía e que encargaba contidos e que facía contidos, ser alguén que cruzou ao outro lado e ten un libro de texto na aula e ve que funciona e que non cando estaba naquele ordenador tecleando e cando está ahora na aula, e tamén ser alguén que
na investigación universitaria se dá conta como, por exemplo, na miña opinión, actualmente hai unha barreira que non se salta e un montón de cousas que non permean o discurso que está nos libros de texto de investigación que se está facendo. É como un libro de texto ten moitísimo máis poder para divulgar e crear unha visión literaria, penso eu actualmente, que moitísimas das cousas que se fan no entorno universitario, que non están divulgadas nos lugares precisos para que permeen a sociedade. Entonces, estas distintas facetas dan como unha visión moi poliédrica que vou intentar trasladar aquí a esta pequena charla. En concreto vou falar desde estas experiencias e das visións que me deixaron dun tema que fai moito tempo que a min en todas estas posicións me preocupa e me ocupa bastante, que é o da igualdade. Eu creo que é un tema que entronca directamente con todos os asuntos que nos traen hoxe aquí, o futuro da educación, porque eu creo que a educación do futuro que queremos inexcusablemente ten que ter isto integrado. E, para min, este é un reto absoluto, un reto en maiúsculas, porque desde a miña visión no instituto, e creo que na sociedade en xeral, hai un peligro moi grande, desde o meu punto de vista, é que, por fin, hai un avance significativo e hai un discurso, é dicir, a igualdade está dentro do discurso xa, vale? Entón, claro, ti vas ao instituto ou estás na sociedade e isto parece que xa se oi por todos os lados. Para min, iso é algo positivo, pero tamén é un peligro, porque pode invitar a pensar que as cousas están mellor do que están. Pero despois o que ves é que iso permeou no discurso, pero non está sempre asimilado. Entón, falase deso, multiplícanse as iniciativas, multiplícanse os materiais, pero iso está convenientemente asimilado. Para min, non tanto. E é máis, hai signos preocupantes de retroceso nalgúnas cuestións. Entón, para min, que isto este na educación do futuro non só é unha preocupación necesaria, sino que é un reto importante, porque hai unha falsa imaxe do que está pasando. E despois creo que a igualdade tamén entronca directamente con outro asunto que nos trae aquí, que é o do libro. Desde o punto de vista dos materiais, dos que falarei como docente, ti te pode servir para levar a cabo certas iniciativas. Eu, que son profesora de lingua e literatura, penso que a miña materia é un lugar absolutamente privilexiado para formar persoas. Porque a lingua permea todo, e os textos, permea o que eres, en todos os sentidos. Entón, tamén permea estas cuestións da igualdade. Entón, para mí sempre foi un elemento central da materia, igual que a moitos outros. Entón, vou falar primeiro un pouco da relación da igualdade ca vida do centro e cas iniciativas docentes e despois cos materiais que temos a disposición, sexan libros de texto, sexan outro tipo de libros. Pero ao final, cando fixen un pequeno esquema para vir aquí, do que me din conta é que o meu discurso sempre botaba en dúas ideas clave, que son: está moi ben, por fin, hai unha explosión de cousas que non había, por fin, isto é moi, moi positivo, pero xa está, estuvo ben, isto, pero xa, igual estamos xa no punto de avanzar un paso máis e incluir un pouco máis de exixencia e de rigor nesas iniciativas e neses materiais que están aparecendo. Para mí xa chegou o tempo desto, estuvo ben, pero xa hai que ir un paso máis alá. Con respecto á igualdade no que é a vida do centro, moitas persoas optamos por facer unha formación relacionada ca igualdade. Sobre todo, eu non só porque sea profesora de lingua e literatura, eu considere, xa unha cousa transversal, non? Tienes alguén que está diante de xente que está nun período central da súa vida, a adolescencia, e todo o que ti eres
vese. Entón, vale, optas por formarte, a formación que se ofrece, que para min, nalgúns casos é de moita calidade, da que eu puido disfrutar como docente, ofertada polos cursos do CAF e todo isto, o problema é que é optativa. E como sempre, estamos no problema da vontade. É dicir, e ao final que pasa? Que sempre vai a eses cursos as mesmas persoas, que normalmente ademais son as que menos precisan ir, e sempre é como o de sempre. Agora sí que se produciu un punto de inflexión porque parece que entre os cursos obrigatorios, cando unha persoa aproba a oposición, ademais do de lingua galega, xa se inclúe o de igualdade. Bueno, é un paso. Non vou dicir que me encante, porque coñezo os contidos dese curso, son moi básicos, é un curso en rede. Ao final, esta formación casi testimonial, con un nivel de exigencia mínimo, pero bueno, xa se empeza a ver que eso non é algo que se deixa á vontade, que empeza a estar como no centro da axenda. Para min é importante. E despois, con respecto á vida do centro, xa non á formación do profesorado, eu detecto certas fortalezas, é dicir, é certo que ahora se multiplican as iniciativas, ás veces a golpe de efeméride, pero é raro xa que non haxa algo programado en todos os centros para o 25N, para o 8M, vale, pero tamén se detectan algunhas debilidades. Para min este aluvión de iniciativas é moi positivo, para min é todo positivo frente á nada da que viñamos, pero tamén hai algunhas debilidades. Por exemplo, levar a cabo iniciativas deste tipo require moito traballo, é moita vontade, é moita coordinación. Entonces, eu, retomando o papel da biblioteca, que en ningún caso é un depósito de libros, xa é un lugar donde pasan cousas, e moitas veces, se está ben feito, pode ser o eixe central da vida do instituto. Pero que pasa? O de sempre. Depende da vontade e de disponibilizar unhas horas extra de traballo, se é que as tes. Entonces sempre pasa o mesmo. Que ben esta iniciativa. Que ben que fagades isto. Sí, isto está moi ben. A igualdade, o feminismo, sí, tal. Pero a hora da verdad, quen ven a axudar? Quen ven a facer algo? E tampouco, é dicir, todos somos feministas, pero, non? E despois, bueno, tamén, a ver, hasta certo punto tamén pode ser lexítimo, porque, por exemplo, no meu instituto, este ano, o meu instituto ten excelencia en ciencia, non? Entonces hai un club de ciencia que funciona maravillosamente polas tardes e tal. Este ano convocaron os clubes de letras por parte da Xunta. Solicitouse eso, eu participei no proxecto que se pedía, que ademais este ano está centrado na igualdade, pero levou máis ben a redacción do proxecto outro compañeiro, porque, bueno, eu estou noutras cousas, tal. Claro, el díxome, e ten toda a razón, é unha posición absolutamente lexítima, díxome, vale, isto está formulado para preferentemente desenvolvelo polas tardes, reunións cos alumnos, un proxecto que levas a cabo e tal, precioso, pero ao final hai un montón de oferta educativa impartida por docentes gratis, case un sistema paralelo polas tardes, que queda moi bonito ofertalo, pero a costa de quen? Porque no meu instituto eu teño 170 alumnos, 5 niveles educativos, 4 materias, teño o tope de horas lectivas permitido e os meus compañeros non están mellor. Por qué? Porque é un instituto con tanta diversidade e tanta falta de atención ás realidades moi diversas que todos decidimos facer desdobles e dar máis horas de clase para ter a cambio grupos máis manexables a poder chegar. Entón, eu entendo que moita xente xa non teña ganas nin posibilidade de dar máis, porque tamén hai máis vida e máis cousas que atender. Entón, isto de que dependa da vontade e que sea un asunto casi gratuito,
non axuda, desde logo. Despois, outra debilidade que vexo é o currículum. Se isto estuvese dentro do currículum, pois xa estaba. Está. Pero aquí para min entra a importancia dos materiais, e iso é algo ao que volverei. Se ti tes unha lista de libros obrigatorios e pensas que ainda tes que engadir algunha muller, se tes unha lista ou un texto teórico e pensas que ainda tes que engadir uns apartados a falar de algunha autora máis, se o ves como un engadido a algo que xa é inabarcable, posiblemente te supere. Se o material está ben feito, eso xa tiña que estar incorporado. Non é algo engadido. Entón, para min aí está a forza do material. E deso falarei máis tarde. E outro tema, para min, é o peligro de cando algo se convirte nunha moda. E isto, igual que o do medio ambiente e tal, neste momento ás veces funciona como unha moda. Eu vin en institutos protagonizar exposicións de científicos e tal a profesores que despois, en xuntas de avaliación, tiñan comentarios que eu nunca pensei oír nun centro educativo, profundamente machistas. Pero ao carro da igualdade súbese todo o mundo, sobre todo se dan un diploma dun plan proxecta ou do que sexa. Entonces, eu non creo que esa persoa, os seus alumnos saben quen é. Porque eso, o que ti eres vese todos os días, non se solventa con a exposición. Entonces, como isto agora, este peligro das modas ten pois estes recovecos de que moita xente se sube ao carro e non sempre con rigor. Outro tema, por exemplo, é o das iniciativas vistosas. Por exemplo, eu, con motivo do 8M ou do 25N, atopo que, claro, cando queres levar a cabo unha iniciativa potente que realmente deixe algo dentro dos rapaces e das rapazas, eso dá moito traballo e exixe moita coordinación. E moitas veces só in en centros, cando se propón un traballo así máis profundo, eu desde a miña materia, que ten moito traballo de textos, ás veces atrevémonos, pero claro, ten un coste, se non se implica máis xente, e eles o que queren é, e isto aí no eu literalmente, algo máis vistoso. Por exemplo, nun centro onde estiven, vivín esta situación. Era o 8M, o Concello fixo uns bocadillos, violetas, e mandounos ao colexio para sacar fotos cada un con unha oración ali escrita. Mandáronme como profe de lengua que se tiña a ben guiar aos alumnos para que escribisen ali algo. Esta encomenda de unha orientadora que nunca fixera nada por traer ali a ninguén, nin dar ningún tipo de formación relacionada ca igualdade. Polo tanto, estes pobres rapaces que iban a escribir? O que podían. Pois armaron unhas oracións, escribíronas nun bocadillo, fixáronse unhas fotos e subíronse á rede. Que aquí sempre se busca tamén que todo sea vendible desde o punto de vista visual. Entón, que quedou deso neses rapaces? Nada. Teño as fotos dos pobres aquí. Estas iniciativas que eles chaman vistosas ou facer un lazo negro que se vexa dende riba e tal, é dicir, está ben, é mellor que nada, volvo á mesma idea, pero eu penso que é o momento de avanzar un punto máis. Despois tamén pasa, é outra debilidade que detecto nos centros, a que a persoa que se ocupa destas cuestións acaba sendo como estigmatizada. Isto é unha cousa que falamos moito, pois as que pertencemos a un claustro de coeducación, que hai, imos a este tipo de cursos e tal. Eu aí, nun centro, entraba un grupo de profesores, había un carro, bueno, cunha fregona e tal, e alguén dixo, recollede eso que vos quedou aí, dixo yo a unha das profesoras. E alguén dixo, pero iso non te atreves a decirlo diante de Paula, porque Paula era a feminista do instituto. Ou os alumnos dicíndome, ti, profe, eres amiga da que nos ven
de Interrede dar aquí unhas sesións, porque é unha ONG que colaboraba en un horario de titoría, viña a dar programas de sensibilizacións diversos. Eres amiga desa, verdad? É que sodes así como moito deso dos valores, desas cousas así. Entón, claro, é unha cousa así como de estigmatización que a min non me gusta. Igual que entrocando co tema do galego, cantas veces oín que diría que era a profe de castelán. Por qué? E logo a de inglés fala inglés. No recreo. Es que, en fin, pois o mismo con este tema. É un tema que a min, en fin, como en todo, ao final é unha cuestión que depende moito pois, do factor humano. E ao final acabas facendo piña e iniciativas con xente que ten unha sensibilidade e unha vontade. E punto. Pero eu penso que hai cousas nos centros que non deberían ser unha cuestión de vontade nin de factor humano, que deberían ser entendidas como algo que vai sí ou sí. Bueno, e agora xa un pouco quería falar pois, da relación da igualdade cos materiais dos que dispoñemos, non? Os docentes. En primeiro lugar, cos libros de texto. Eu, que son das que non sigue o libro de texto, das que nada lle vale, quere o seu material e tal, son unha defensora absoluta do libro de texto. Porque o mundo é moi bonito, pero dentro dunha aula con 30 rapaces a 4 ou 5 velocidades, rapaces que viñeron do Brasil e non recibiron un curso de nivelación, rapaces con problemas moi serios de aprendizaxe, rapaces cunha diversidade terrible. Por exemplo, no meu instituto este ano hai un neno con síndrome de Down. Inmediatamente, eso motivou que as dúas PTs que temos no centro traballen día e noite con el. E retirou todas as nosas posibilidades para outro alumnado, a parte da coidadora. Que facemos? Entón, eu penso que canto máis material, mellor. Material digital, material escrito, bancos de materiales para distintos niveles. Eu considero que eu son unha mediadora. Eu teño capacidade para datar, para escoller, para seleccionar, pero quero materiales. Quero materiales, necesitos. Ahora, tamén vou dicir como entendo eu que deben de ser eses materiales, tamén como persoa que os fixo. Para min, o libro de texto é fundamental por varias razóns. Primeiro, porque desde a miña experiencia na editorial e máis na aula, eu teño totalmente claro que non é o mismo crear contidos que ser profesor. E todas as veces que desde a editorial se encargou traballo a profesores de secundaria, o resultado podía ser moi bo ou moi malo. Porque non é o mismo crear bons contidos, ben estructurados, a distintos niveles, estar ao día de como enfocar metodoloxías educativas que están na aula. Eso é cousas totalmente distintas. Entón, ti eres un especialista de coller materiais, todos os que poidas, e xogar con eles, adaptalos, tal. Agora, non tens por que ser un bo creador de contidos. Eu que quero son moitos materiais e feitos por vos creadores de contidos. E xa eu farei o que teño que facer como profesor. Entón, para min son realidades distintas e non hai unha correspondencia total. Polo tanto, eu defendo que o libro de texto o faga un profesional. E ti non podes facer todos os materiais. Eu fago moitísimos materiais. Non podes, non chegas a todo. Nin chegas a todos os niveis que tes. Non, eu necesito materiais feitos por pedagogos, porque a realidade que teño é esa. Podemos vivir no mundo de Yupi ou na realidade, e a realidade é moi complexa. Eu, o ano pasado, estaba nun sitio onde tiña 12 alumnos por aula. É que todos sabemos xa a teoría, sabemos o que é traballar por proxectos, sabemos que non se vive do libro de texto ao día, sabemos todo eso, xa o sabemos. É distinto, estamos bastante formados digitalmente. Penso eu. Creo que o problema non está tanto aí xa. Penso eu, pero bueno, despois disso podemos falar. Despois, claro,
Eu digo que o libro de texto sí, pero eu entendo o libro de texto como un banco de materiais. Cuidado. Acórdome cando estaba en Obradoiro e cambiamos a serie. Eu recibía moitas broncas por subir demasiado o nivel dos contidos. Acórdome que de repente o novo proxecto levaba bancos, bancos de actividades, bancos de textos, como un plus. Era un montón de material máis, pero de repente había algúns profesores que protestaban por isto. Por qué? Porque, como é isto que me estás ti descentrando? É dicir, isto eu sei que unha unidade a teño que dar en 2 semanas, polo tanto, agora a mí multiplicaches máis páxinas da unidade e agora que? Xa, pero é que xa é un banco, é para que escollas. Estou regalando 3 veces máis recursos, pero tamén quero ir un paso máis alá e un pouco dialogar co que dixo Fernando. Eu penso que sí, hai moito que formar nos profesores e hai moito que cambiar nos editores. E tamén hai unha reflexión que me tarda e considero importantísima no papel que están realizando as familias. Porque eses profesores que planteaban ali o problema de ir día páxina e de que o libro de texto funcionase como o guía da clase e non como un banco de materiais, estaban absolutamente atenazados pola presión dos pais de que non sacaba o libro, de que non sei que, de que non sei quanto. En que momento eu recibo como titora, porque claro, os profes de lengua case sempre somos titores, que pasamos moitas horas cos rapaces, recibo familias que veñen ali e non veñen como se ti foses un aliado na educación dos fillos, veñen defender os fillos de ti, pedir contas. Pareceme que hai moito que reflexionar. E parte da ligazón que teñen algúns profesores ao memorístico tamén ven daí. Eu nun instituto que estiven, todos queríamos facer as cousas de outra maneira. Eu, por exemplo, o desenvolveme a participación na clase, unha serie de elementos, unha actitude, en moitos sentidos activa, dun rapaz, considero parte importante da nota, pero xa recibín varias veces este aviso. Cuidado, porque ou levas un diario de clase exhaustivo, que o levo e quítame horas de vida, ou se non o faz, ese apartado, cando o pai puentee ao director e vai á inspección, tes que poder demostralo. Entón, que pasa? Que o apartado reservado na nota a eso convertíase en apartado reservado á libreta, que sona así como a decimonónico, pero era unha maneira de poder ter algo físico para defenderte dos pais. Que poña o que vale cada pregunta, que sea moi obxectivo, todo gramatical, porque senón como vas demostrar que non redacta ben, porque cho leva a non sei donde, porque vai ao inspector, en plan, o sea, creo que todo o mundo ten que facer unha reflexión. E dar un voto de confianza, a esa persona foi seleccionada e, home, haberá xente que teña outro modelo, pero tamén hai moita xente que se forma, que se esforza, quere facer as cousas de outra maneira e creo que non nos podemos ver como sectores inimigos, senón que todos estamos no mismo barco para lograr un obxectivo común. Despois, con os libros de texto, sigo na defensa deles fronte ao tema TIC. Para mí o das TIC está superado, é dicir, eu xa sei que non podo vivir allea a eso na miña aula, xa está, punto. Pero recollo un pouco o que se dixo aquí, co que concordo plenamente, o desafío non é a pantalla. É dicir, eu que observo nas aulas é que eles, que isto de nativos digitales, que efectivamente hai unha asociación co ocio absoluta, o mismo que manexan para o ocio son incapaces de verlle a súa funcionalidade e usalo para chegar a información. É como fago para saber? E logo Google vale para aquilo, pero para isto non. Despois, para min os retos que son dificilísimos están noutros lados. É dicir, a maneira, a super cantidad de información
eu moitas veces digo, a ver, búscame 2 vídeos de YouTube, 2 páxinas web, fiables ou non fiables, sobre Lope de Vega. Imposible que o distingan, incluso que eles son puramente visuales, vendo a arquitectura da páxina, que xa é un indicio de fiabilidade, nada. E despois, hai cuestións moi peliagudas, diluíuse a autoría, xa non hai unha liña editorial, xa non sabes quen está detrás desa publicación, a inmediatez, eu que sei, hai un montón de cuestións por detrás que afectan á capacidade crítica, á capacidade de seleccionar, de ver onde está o rigor, e que para min son o desafío. E moitas veces para enseñar iso non necesito nin o teclado, necesito os textos. Se poden ser en entornos digitais, mellor, pero eu teño que pelearme pola aula de informática do meu centro. Do investigación e tratamento da información, ás veces cun ordenador para 4. Entón, pero o que quero decir é, para min o desafío está en preparar a unha xente que nada en información, pero que non ten a capacidade crítica. E non sempre necesito tanta pantalla para enseñarlle eso. Creo que como a moitas cousas, como co inglés e con moitas cousas, hai unha fascinación absoluta polo soporte e non unha exixencia no que é importante e vai ao contido. E iso tamén me leva un pouco ao do libro digital, porque eu moitas veces en Santillana, América, etc., que aí están entrando moi potentemente en colexios e institutos, pero a todos os niveis, é dicir, teñen os soportes, teñen os programas de xestión, a formación do profesorado e tal. Preguntei moitas veces eso, cando vai ser algo, un texto puramente digital? Para unha persona que pensa distinto, que enlaza, que ten un hipertexto, cando non vai ser un PDF enriquecido? Bueno, xa, pero eso... Bueno, pois entón tampouco... Pero estamos no de sempre, o deslumbramento da pantalla para ao final ser tan arcaicos en tantas cousas aínda. O sea, é como os meus rapaces que van facer intercambios e saben tal, e viven enfrente a un souto e non saben que se chama souto, pero en inglés tal. O sea, o papanatismo de alistar en según que cousas dunha maneira tan pouco crítica. En todo caso, o que digo é que a min non me sobra nada, que eu estou a favor do libro de texto, pero concebido como unha das moitas ferramentas que vou ter. Canto a mellor antoloxía, cantos mellores exercicios, canto mellor material, porque non podo chegar eu a todo, e ao mellor non sei facer ese traballo, porque un docente non é o mismo que un creador de contidos, para min, mellor. E con respecto ao da igualdade, dentro dos libros de texto, a min, na miña experiencia en Obradoiro, vivín algunhas cousas que me levan un pouco ao que quero chegar. Por exemplo, estaba redactando a mellor a parte teórica da literatura, claro, como editora hai moitas cousas das que eres autora, pero non de todas, e produces unha encarga. Entón, eu encargolle un tema a alguén e incluso a persoas que eu considero fortemente sensibilizadas cos temas, e o que me chega é un texto para poñer no corpo potente do libro e ca mesma uns apartadiños laterais para recordar que tamén había mulleres. Entón, isto estuvo ben para min como un primeiro paso, non? Unha irrupción, pero eu vivo na utopía de esperar que eso este no corpo central, non nun apartado. Entón, un pouco para mostrar isto, vou poñer dúas imaxes. Eu fiz unha exposición cos meus alumnos de cuarto da ESO do centro no que estive no ano pasado, que se chama Conciencia de Mujer, que é como a visión da muller e o seu papel na ciencia. Entón analizábamos un montón de aspectos, pero un deles era a visión que se dá nos libros de texto. Nos libros de texto de ciencias. E non é só o texto, son os paratextos. Porque a selección fotográfica
a selección de textos. Eu, por exemplo, acórdome que poñía moita atención que, vale, serán detalles, eu quero pensar que eso entra, en que haxa unha paridade, en que as lecturas iniciais sean tantas de mulleres como de homes, en que as fotos e as ilustracións están coidadas. Para min estas cousas son moi importantes e deixan un pouso, aunque non estea no corpo da teoría. Entón, por exemplo, este era o cartel da exposición. Entón, viamos algunhas fotos. Estas fotos son, na maior parte, de axencias que se meten nos libros de texto, cando non se mete unha ilustración, cuestión de física ou de físico. Entón, as imaxes, claramente, sempre é unha modelo. A muller sempre nun segundo plano, é unha axudante frente ao científico que ocupa un papel central e, bueno, xa hai casos flagrantes, non? Ela mira como se traballa, el non importa a edad que teña, pero ela, sí. Entón, despois, apartadas e non apartados nos libros de texto. Este é un análisis da ausencia das mulleres nos manuales da ESO. Os datos son abrumadores. Entón, na linguaxe inclusiva, en todos os paratextos, no lugar donde as colocas no texto escrito, nas antoloxías de textos, para min iso é fundamental. Todo o mundo sabe que o que está no apartado da marxe non entra no exame. É unha lógica de aula. Entón, eu penso que isto estuvo ben, pero que xa toca ir un paso máis aló. Eu vexo no meu departamento que chegan libros de texto xa redactados desde unha perspectiva inclusiva e descubres gratamente que dentro xa hai un discurso unitario, xa non hai apartados, que as seleccións de textos xa teñen outro perfil, que os paratextos están coidados e eu creo que hai que empezar a deixar de vivir a golpe de efeméride e de apartados a camiñar ou aspirar a unha normalización. E agora voume referir a outros materiais que non son os libros de texto. Bueno, como a igualdade é un discurso que afortunadamente gana cada vez máis peso social, pois produciuse unha aluvión de materiais, cousa que está moi ben, pero como de 5 ou 6 anos para aquí, o aluvión de libros que buscan, que son colectáneas de biografías de mulleres que abriron camiños, que destacaron, que son pioneiras de algo. Isto está moi ben, pero eu creo que tamén hai que ter un pouco de rigor, porque por rastrear mulleres, eso en sí mismo non é o fin, hai que facelo con un pouco de rigor. Entón, algunhas cuestións, poderíase facer, claro, un análisis máis exhaustivo, pero algunhas pinceladas así de algunha cousa que eu me encontrei. Acórdome cando empezou nunha editorial chamada Chirimbote, en Argentina, un pouco esta moda de rescatar pequenas biografías de mulleres e achegarllas a un público máis infantil. Esa colección que se abría con Frida Kahlo e Violeta Parra chamábase Antiprincesas. Eu recordo que lle encarguei a un amigo meu que foi a Argentina. Cal sería a miña sorpresa tempo despois, cando abro unha caixa de novidades na librería e aparece esa colección chegada a España co nome das Outras Princesas. Outras princesas, non antiprincesas. Para min, absolutamente significativo. E acórdome que nunha entrevista no País, que a xente que levaba esta colección, elas incidían moito en que quixeran facer forza en que, primeiro, nas ilustracións non se trata de enguapecer a nadie. Despois, non ocultar partes da vida desas mulleres que ao mellor non son tan glamurosas. Despois, non facer forza nas relacións sentimentales, nin para ben nin para mal, o sea, tratalas, e non esconderlle aos rapaces certas cousas duras,
Vale, despois, o calor desto, o aluvión de libros deste perfil é extraordinario. E ás veces non moi riguroso. Eu recordo que eu teño unha biblioteca moi ampla de libros deste tipo que levo ás veces á aula porque a maleta de igualdade do CAFI está tan demandada e hai unha lista de espera tan grande e os fondos nas bibliotecas ás veces son limitados, entón ás veces disponibilizo os meus libros. Unha vez tiña un libro, que é o de Las chicas son guerreras, e unha destas colectáneas de biografías e leveino á clase. E unha das miñas alumnas colleuno. Eu aínda non o mirara ben. E veu e díxome, profe, mira aquí unha cousa. É que sinto non ter unha ilustración mellor, pero é que o teño no instituto o libro. Rosa Parks non era negra. O sea, é que me parece terrible. Claro, si estás collendo e poñendo a todas esas mulleres cun físico absolutamente sexualizado, pretendendo embellecelas, bueno, según certas visións da beleza, e todo isto, e claro, esta rapaza, e a mí dome tanta vergonza ter levado ese libro sin pasar antes un filtro, pero bueno, quero dicir, despois teño outros libros que fan unha nómina de mulleres para min moi cuestionable. Que pasa? Que todo o mundo por ser muller é un modelo a seguir? Para min hai mulleres que detentan cargos e son modelo dun tipo de liderazgo moi cuestionable, e para nada femenino, é un modelo de liderado totalmente masculino, pero entendendo a masculinidade nos peores dos sentidos. Entón, isto de coller estas colectáneas eu creo que tamén estivo ben, pero hai que ir un paso máis alá no rigor. Despois, acórdome sempre que como investigadora na universidade, cando estudiábamos o século XVIII, acórdome dun artigo moi interesante no que falaban das mulleres francesas do XVIII, que cando ti les o pasado, veña, vamos á búsqueda da pioneira, e o fai xente que non ten rigor ou formación suficiente, poden vir cousas non moi alá. Por exemplo, acórdome que nesa época había mulleres francesas que estaban traducindo os textos máis potentes do período. Newton, textos científicos de primeiro nivel, e con ollos actuais moitos iban rastrear as pioneiras e o que acababan é collendo a mulleres que escribían ficción, que escriben aí novelas e tal. Esas, en realidad, teñen un papel moi secundario no campo. As traductoras estaba pasando por elas os textos que tiñan as ideas clave do período. Esas eran as importantes. Eran centrais no campo do momento, pero, desde a visión actual, non son máis como as traductoras. Entón, esas visións da búsqueda, ás veces por xente que non está preparada para eso, eses libros con pouco rigor, xa estuvo ben, pero creo que hai que coidalos máis. En cambio, tamén hai materiais, para o meu gusto, boísimos. Hai ensaios boísimos, hai cómics, é dicir, esta marabunta de material trouxo moitas cousas boas que incorporar. E xa, para acabar, os rapaces, claro, non leen solo libro de texto, non leen solo estas colectáneas. Quero tratar un pouco o tema dos libros que leen como lecturas obligatorias ou que leen por placer. A mí na librería, o sea, que me poñía os pelos de punta a certas coleccións que buscan un target determinado e sin complexos. Por exemplo, unha colección que sempre me puxo me facía temblar cando abría as caixas de novedades era a colección Ellas, de Montena, porque é unha colección que engloba este tipo de libros, sempre. Entón, é como lanzar a mensaxe de, para elas, para as adolescentes, esta é a selección esperada. Sempre ese tipo de libro, de amorío, de tal, xa eles como segmentando os gustos. Para mí este é un tema no que pensei moito que me resulta complexo, porque a mí non me gusta desde a aula de literatura coller e censurar as lecturas dos chavales. Eu creo que
sempre intento dar un espacio a que entren os seus gustos, porque ao entrar ali eles sinten que son legítimos. E despois xa os irás levando cara a outro lado. Entón, eu non lle censuro o que leen. Se lle gusta o amorío, pois intento colarlle un libro que trate de amorío, pero amorío igualitario. E vou traballando con eles. O meu obxectivo é non censurar a nadie, é que leas isto se che gusta, pero que cando o collas sepas o que está collendo, sepas a dinámica que hai detrás, porque quen non ve unha película cutre, pero cando a ves, sabes para que a queres e o que estás facendo. O problema é se só ves esas. Pero non me gusta censurar, pero é un traballo complexo ilos levando cara a outros lados, sin que se sintan tampouco censurados, porque eso non é bo. Eu creo que poden acabar chegando a sitios interesantes. E bueno, para rematar, pois vou enseñar un par de fotos de iniciativas que eu levei a cabo, porque eu creo que isto podes integralo totalmente no currículum, non? Por exemplo, estes son os meus alumnos que fixeron a exposición Conciencia de Mujer, que aquí non se aprecia moi ben, pero tiña moitísimos apartados dedicados a fenómenos concretos. Este é o club de lectura que temos este ano no Xelmírez, é que, como vedes, bueno, hai que buscar a maneira sempre de achegalo ás cousas que eles os motivan. E este é un traballo que eu, vamos a ver, eu non sería partidaria dos libros de lectura obligatoria. E desde logo, cando os poño, gústame poñer unha lista aberta como en que cabeza cabe que a 30 personas lle pode gustar o mesmo libro. Eu poño unha lista aberta entre o cómic que teño, acórdome sempre con terror dun pobre alumno meu que debuxaba cómic e que me preguntou cando, porque eu sempre fago unha enquisa inicial para intentar saber os seus gustos e despois adaptarme. E díxeme, profe, el cómic cuenta así como el libro, porque yo es lo que leo, cuenta como el libro. Entón, bueno, meter cómic, meter cousas moi variadas, que calquera poida encontrar o seu libro, e tal. E despois, cando non poido, que há moitas veces, pois polo menos tamén propoñer sobre eses libros algo que non sexa un examen, non? Entón, unha das cousas que propoño é unha idea sacada dun curso ao que fun, chamase un metro cuadrado de lectura. É dicir, ti les un libro e despois elixes unha serie de obxetos simbólicos que representan o que ti consideras as ideas forza dese libro. Colócalas nun pequeno espacio e sacas unha foto. E despois ves e explícasnos a todos que simboliza iso. Tamén o fago con música e construí unha playlist. Vale? Entón, esta rapaza leu o Diario Violeta de Carlota e fixo esta composición. Primeiro fixo un primeiro intento sin a gafa, pero depois decidiu que ese libro cambiara a súa visión e que o que estaba representando ela xove ca gafa violeta posta. Entón, non se ve moi ben, pero aparece unha muller que está atada por unha cadea, un muñeco de Playmobil, a un fregadeiro e tamén a un pequeno neno que é un bebé e que está na súa silla. Ela está atada a todo eso. E máis lonxe, e seica con indumentaria de oficina, non se aprecia, está un muñeco masculino, lonxe desas ataduras. Despois hai unha regla, que é a maneira que simboliza as distintas formas de medir. Está o símbolo do feminismo, está o diario, e todo nun mundo violeta, que simboliza con ese fondo. E bueno, é un pequeno homenaxe a esta nena que este curso aprendeu moitas cousas e fixo que eu tamén as aprendera. Ela é todos. E bueno, nada máis, moitas gracias. Ben, son xa as 12, pasaron estas 2 horas de forma moi rápida, porque foron moi interesantes as tres intervencións. Non sei se podemos dispoñer de 5 minutiños ou así, por se queredes facer algunha pregunta dende aí ou
as intervencións, alguma matización. Bueno, pois entón imos tomar un cafeiño aquí abaixo e ás 12:30 regresamos para seguir coa seguinte charla.